Galicia foi felicitada por os organismos internacionais por a elaboración deste novo plan. Eu creo que hoxe estamos eh, técnica e científicamente moi ben preparados e é unha ferramenta que, como digo, nace con unha, con unha vocación de revisálo cada 4 anos pero, mm, par, mm, eh, digamos, mantelo perfectamente actualizado, así como se vayan coñecendo novos mecanismos de actuación que poidan axudar a millorar cada unha das líneas de traballo que hoxe veñen eh, explicitadas no propio plan. Invito a toda a sociedade a que entre na página web do Intetmar e poida comprobar como está toda a información a dispor de toda a sociedade.